oso é o máis grande e voluminoso da última fila do carpo e este oso ten 6 caras. Na actualidade, emprégase sobre todo no eido sanitario e, máis concretamente, no ámbito da anatomía. Porque en moitas palabras, os escafoides provén do grego. E na actualidade, esta palabra dice igual en castelán, en francés, en portugués, en éuscar, en catalán, agás en inglés, que se di esquefeles. Unha característica moi interesante é que se rompes este oso é moi probable que tamén rompas os vasos sanguíneos, polo que se necesita unha operación quirúrxica e rehabilitamento.